estarme dicindo que a ti póñenche todos os homes menos o teu. A min tamén me pasa o mismo, Maruja. A min póñenme todos menos o teu. É que o teu non hai. Estás, hai que estar un pouco. Que, esperando o autobús? Que autobús, home? Non hai marquesina, vai haber autobús. O que, carai? Pero non dixo o alcalde que iba, si ganaba, que poñía a marquesina? Si ganaba. Que poñía a marquesina, si ganaba. E se perde, que? Se perde, dixo que lle plantaba lume ao untamiento. Carai. Dixo el. Ora. Non anda con chiquitas. Anda! Puxache o ouro. Carallo. Anda con chiquitas vellas, o alcalde pejalle todo. Bueno. Vamos a ver, que? Tenes que comprarme un pouco de peixe, que trae máis fresco que non te deixaba, me caga. Tereiche que comprar eu, porque Maruja está sin un peso. Xa sei. Paparonche os fillos, me caga. No. Papoulle un cubano de 1,85 m. Bueno, yo le pongo salsón, A modo, será moito. Ai, un 80 e pico medía, non, Maruja? O cubano. Sí, que medía. Pero Sí, de un 85, de alto. sí. De alto. Bueno, o seu cubano non se trae nada, pero... Aloha, cubano non teño nada, Pero teño uns langostinos argentinos que No, argentino non quere. Se lle vale, non quere. No, porque os argentinos falan moito e Maruja non quere falar. Séntate, Maruja, séntate, Maruja. Bueno, Claudio, lojo a ti... Que che poño, Pois ponme bastante pouco, a verdad. De peixe, Claudia, falo de peixe. De peixe non me poñas nada. Estou moi enfadada contigo. Alago... Que pasou? A centula. A sentola a que che vendín para noite boa. Esa misma. Ai, pois, vou che dicir unha cousa, Ninguén se me queixou das centolas. Ninguén se che queixou porque a xente come calcar mierda canta hai. Eu escoitei que hai xente que hasta come rúcula. Eu antes de comer rúcula, lambolle o sobaco a arévalo, mira que che digo. Que asco comer rúcula, por favor. Rúcula. A ver, a ver. Que lle pasou a centola? No, valme dicir ti. Valme dicir ti que lle pasou a centola porque che traxen de volta. Non sei se perde algo de agua vosa. Por que failas con ela? Fixaxes ben, Claudia, fixaxes ben, porque, vamos a ver, se estaban malas, hai que devolvelas. A min pasou o mesmo en fin de ano. Car centola? Cos Cuba Libres. Debían de estar malos e devolvinos todos. Dios.
Bueno, eu trouxenche aí a centola para que vexas ti. Non, Fixeches ben. E me devolvas os cartos. Non. Eu está ben que me as traias, así eu miro as tal, eu collo as, devolvo os cartos. Claro. Se están mal, están mal. Punto Entendes? final. Sí, eu prefiro perder os cartos. Hombre. Entendes? Claro. E non é que se fale mal do meu produto. Aí estás. Eu xa sabía que non iba a haber problema. Normal, por eso... normal. A ver, logo, a ver, espera. Carallo, un gancho no plástico, espera. Para que ten asento. Cousas miñas. E as patas? Que patas? Faltan as patas, carallo, son cousas miñas. Dis ti que lle faltan as patas desde cando unha centola ten patas. Hasta onde eu sei, a centola vive no mar. Pa que carallo queren patas? Claudia, por favor. Mana que tuve mala suerte. Ah, carallo. E a centola caeume. Ah! Que? Non me digas máis. Caeuche nunha pota con agua fervendo. Ben. Caeuche nunha pota con agua fervendo, cunhas follas de loureiro e un pouco de sal. Como supestes? Carallo! O ano pasado que non as gambas na plancha tamén. É verdade que me pasara o mismo, non me acordaba. Que pasa? Que aínda que che queran aí, Che. houve alguén que lle queron tamén na... Aínda que lle queran aí, Sí. non tiñan por que faltar as patas. Aí non tiñan por que faltarle as patas, pero é que eu tuve que probarle a centola porque senón como sabía que estaba mala. E dixo eu, non che valía comprobar unha pata na máis, ou? Eu probei unha pata e dixen ao meu marido, Moncho, mira aquí que eu creo que esta centola non está boa. E o meu home probou a pata e dixo, cuñao, eu creo que esta non está boa. Proba aquí esta pata. E dixo o meu cuñao, non está boa. E así o outro cuñao, coño. Probaron as patas. Ah, as 8 patas! Éramos 8. Claro, Dios! Cadrou vos ben tamén que era 18, se non hai que traer unha centola suplente. No, pero éramos 8, cadrou ben. Sí. Bueno, e dixo unha cousa, logo na túa familia a ninguén lle gusta o que é o interior da centola. O corpo. No. Sí, o corpo. A ninguén. Non somos deso, non. Claudia! Ti pensas que eu son parvo ou que? Estamos falando da centola, non de ti. No, que carallo! Non che penso devolver nada, entende? Ai, non che vou dicir nada das nécoras, Xa non che quero dicir nada das nécoras. Que nécoras? Se eu non che vendí ninguna nécora, ti eu. Non me mercaches nécoras. Pois por eso non che vou dicir nada. Non che meta man por riba, porque Pinca. deixo-che mal sabor. Mira, a centola estaba che ben boa e papáchela como lambóns, así que non levas nada, non che devolvo nada. Ajá, moi bien, non te preocupes, porque... Tranquilo que vou falar eu cun experto en consumo. Leva... Oh! Oh!
Con quen vas falar? Cun primo meu que traballa en consumo. Espera, que era experto en que? En consumo. Con Melendi. Un primo meu. Primo meu. Ah! Da igual, entendes? Vamos a ver, eu teño os papéis en regra. Así que, a min... Bueno, ti verás, este primo meu maneja moito en consumo, tamén cho digo, Igual che pode cerrar o chiringuito. Bueno, a ver, como che digo unha cousa, digo che outra. Con tal de non andar reventando por aí, eu, mira, devolvo os cartos e punto pelota, ahora por non aturarte, vale? Pero que conste que a centula estaba boa. A centola estaba mala, che estaba dicindo. Que un primo meu comeuna e tuvo que marchar para o hospital. Pero... Porque traballa ali que enfermero. Bueno, é igual, toma! Trai. Toma os cartos e non me toles. Veña. Ala. Bueno. E que traes hoxe, lo? Ah, que carallo, acabo de pechar. Pois abres outra vez que tes moita presa. Que traes? Vamos a ver, espera aí. Aguante, ten cuidado que a porta. Tú... espera, espera. Carallo. Percebes? Ai, no. No, son patas de porco enano, non? Joder. Xa os traio cocidos. Non che vayan quedar na pota tamén. Ai, xa está cocido. Sí. Vou probar un a ver como están. A ver, Ui! como que lle parece a princesa? Bah, Pero... non está bo, No, A ver este, é pero... mala sorte tamén. Bah, Que? bah. Imos en racha, É que isto non se traja, Vou a ver esta hora, pero non lle vexo eu xeito, Bah. Nada. A ver este. Cando non está de ser, non... Ah, este sí. Ah, carallo! Este sí, ¿ves? Ah. Este está bo. Ah, No, oye. Este está el sabor. Este está bo. moi ben. Que? Canto che poño o ojo? É que a mí non percebe, non me vaya, non me gusta. Pero non pasa nada, non? Claudina, sabes que che digo? Caraste yo sal de carallo, Teño a lengua na boca. Sabes que che digo? Que? Que vai rañala. Pacucho, coño. Ala, veña. Joder. Cago na... Hai que ver, Maruja, como se puxo o tipo, É que hai xente que non pode traballar de cara ao público. Como, por exemplo, Pacucho e Pablo Motos. Pablo Motos con esa cara ten que traballar cara á parede. Non pode traballar así de frente. Panadeiro! Panadeiro. Maruja, panadeiro. Panadeiro. É que a xente tan tacaña, é moita caña. Panadeiro! Que amasa e arrasa. Que tal? Que vos poño? Bastante pouco nos pos. O mesmo chiste, outra vez. Estamos en la cuesta de enero, hai que aforrar en chistes. E ao mentres que non aforredes en pan como se rapañades os chistes de Twitter como os do Malicia Noticias. Coita, venga, Que tal, Claudia? teño que falar contigo. Oh. Ti acordaste do pan que me vendestes pa Nochebuena? Sí, un pan espectacular. Sí, ois. Está espectacular. O pan, buenísimo, pero non mo comeu nin cá. Como que non? Así que tenme que devolver os cartos, porque non me comeron o pan. Por que non... A ver, por que non o comeron? Porque encheronse a centola. E depois non baixaron o pan. Entendes?
Eu que culpa teño de todo isto? Que culpa tes? Salo, ti és o panadeiro, quen vai ter a culpa? Zelensky. Ti ou Zelensky? Así- Aparte, para, non me atrubuques. Non viñeron os de Barcelona, nin viñeron os de Hitiris. Así que non mo comeron. Non cho comeron? Pois que comeran os que estaban ali. Pero é que os que estaban ali viñeron de CEA. E os de CEA teñen un problema que teñen que comer o pan de ali, o pan de CEA, outros non te lo comen. Mira, se che sobrou, poderías daslo ás galiñas. Xa lle quixen dar ás galiñas. Pero as galiñas tamén viron que había pan de CEA e dixeron, este cómelo ti. Entendes? É que... De verdad, Claudia. Miña, tes o pan? Estoy aquí, eu trouxe un Traeme o chupán. pan, Ana, traeme o pan. O pan pa aquí que che dou os cartos. O de chupán, devolve-me os cartos, xa non pasa nada. Vale, bueno. Se non me vou comer, non me comer. Claudia. A mí me vendeste así, Así. Vendincho así, con cinta americana. Eu de onde é cinto non sei, saberá lo ti que lle puxestes ti. A ver, mira, por non aturarte, devolvo os cartos. A ver, que era? Vale. Unha barra. Eran das 8 barras e 2 moletes. Das 8 barras de pan, 2 moletes. Non che penso dar os cartos, Claudia. Ah, no? No. Pois como non me dias os cartos, vou lle dicir á Guardia Civil que andas sin carné. Perdoa, pero eu levo carné cos 12 puntos. Ai, sí. E o carné de manipulador de alimentos? 18 barras e 2 moletes. 2 moletes, das 8 barras. Aí Aló, tes. chao. Bueno, Maruja, que? Haberá que poñernos a vender algún grelo, non? Hai que facer por vida. Da que, bueno, eu hoxe xa ganei cartos de carallo, mira para aquí. Carallo! Buenas, dona Claudia. ¡Hombre! ¿Qué tal? ¿Qué Mira, pasou? Viñe ya a devolver os grelos que me vendeu porque tanto dos ruidos polo caracol. Mira para aquí, mira. Hombre, por favor. Ves aquí anda unha pobre vendedora de grelos dun pueblo pequeno, a querer lamberlle os cartos. Mira, fai favor aquí, tú te me de diante, Para aquí, Claudia, mire, ven. Hombre, Ni que tanto... mire ben, ni mire mal. Que te largues de aquí, che estou dicindo, coño. Ti vistes eso, Maruja? É que a xente é moi tacaña.